A viticultura galega atravesa séculos de tradición e conquista paisaxes indómitas. Fala de bancais esculpidos a man, de sábrego e vento atlántico, de lousas milenarias, arxila fértil e pingas salgadas que bendicen cada cepa. Susténtase nos ombreiros incansables dos vendimadores, na sabedoría dos enólogos que gardan nos seus sentidos a esencia da terra, e no esforzo investigador que impulsa a innovación dos procesos, sen perder de vista as tradicións que nos definen. Os viños, augardentes e licores galegos saben comunicarse en todas as linguas, por iso chegan aos 5 continentes e permanecen nos padais máis exixentes. Sobre todo, son paisaxe viva e territorio, un mosaico cultural de apócemas ancestrais que falan de orixe e dunha calidade inigualable. Galicia renace, vendima tras vendima, nas mans de mulleres e homes que traballan as vides con veneración, elaboran con destreza herdada e agardan con paciencia para ofrecernos viños, augardentes e licores que narran un saber facer secular. Este legado merece ser celebrado cada ano. As catas de Galicia non son só unha competición, son un recoñecemento á excelencia, un compromiso co territorio e unha ferramenta esencial para poñer en valor o traballo incansable das nosas adegas. Son o altofalante que amplifica as voces de quen mantén vivo o pulso do rural. Convocadas pola Consellería do Medio Rural da Xunta de Galicia a través da Axencia Galega da Calidade Alimentaria e coa colaboración dos Consellos Reguladores das Denominacións de Orixe e Indicacións Xeográficas Protexidas, estas distincións constitúen un piar estratéxico para a promoción e defensa da nosa viticultura. Cada acio e cada pote é moito máis ca un galardón. É un selo de prestixio que avala a calidade dos nosos produtos e impulsa o seu recoñecemento no mercado nacional e internacional. É apoio directo ao rural galego, ás familias viticultoras, ás pequenas adegas e aos colleiteiros que vertebran pobos, xeran riqueza e fixan poboación. Valdeorras, Ribeira Sacra, Rías Baixas, Ribeiro e Monterrei son bastións da identidade vitivinícola galega, xunto coa Sixapé, Ribeiras do Morrazo, Barbanza e Iria, Terra de Betanzos, Val do Miño Ourense e Terras do Navia. Conforman un patrimonio único que debemos protexer e promocionar. Un modelo de produción sostible, respectuoso co medio e comprometido coa excelencia. Ano tras ano poden concorrer os viños brancos e tintos que mellor representan a tipicidade de cada zona, en categorías como colleiteiro e pequenas adegas, elaboracións con madeira, colleitas anteriores, variedades enlleiras, espumosos, tostados e ecolóxicos. Tamén ten o seu espazo a cata de augardentes e licores tradicionais de Galicia. Augardente de Galicia, embellecida, augardente de ervas, licor café e licor de ervas. O camiño aos acios e aos potes exixe máxima rigorosidade, recollida exhaustiva de mostras e fases de precata e cata a cegas, recoñecidas pola súa transparencia, obxectividade e nivel técnico. Na precata, profesionais dos paneis oficiais realizan a preselección. Na fase final, 2 paneis con arredor dunha vintena de expertos analizan cada mostra con precisión, determinando as distincións do ano. Así, os mellores produtos da nosa terra gravan para sempre o seu nome na historia dos acios do bo facer. Recoñecer a excelencia é apoiar o rural. Premiar a calidade e defender o territorio. Cada acio é un compromiso coa Galicia que sementa, vendima e crea futuro.